Hoxe, na corte do director vemos Cuñados, que non deixa de ser un capítulo longo de pratos combinados, e agora vos vou a explicar por qué. Chacho corpo de niña, estou disposta, cariño, a darche caña. Não. Sim. Porque se tes unha fórmula que funciona moi ben, para que cambiala se podes sacala dun queixo? Cuñados segue a estrutura de pratos combinados. Familiares que pretenden facer un negocio. O negocio sale mal e é medio ilegal e hai unha resolución máxica final que lle resulta ao espectador máis ou menos divertida, salvo que vise 136 episodios de Pratos Combinados. Ah, que desperdício incrível! É, mas as lembranças durarão para sempre. Entra! Aí, bicho! Ademais do clásico esquema de Pratos Combinados, Cuñados ten unha serie de chistes sobre a galeguidade repetidos de xeito continuo, como, por exemplo, pode ser o caso do chiste sobre ir a solfatar. Pai, estaría tan orgulloso de vos. Sí, estaría rosmando por non dar o sulfato como a sempre. Porque para beber apúntase todo Dios, pero o caso é solfatar. Tamén hai algún chiste moi no límite do políticamente correcto en canto ao seu contido e algún chiste sobre o gracioso que falan os portugueses, porque os portugueses falan gracioso. Encárgate de buscar xente. Para que me quede a min claro, queres discapacitados de verdade ou só que o parezan para cobrar a axuda? Iso último, dixéchelo tú. Viriato Oliveira, tem vindo a contrabandear há anos. Não é o maior peixe do oceano, mas esta operação com a empresária galega vai ser um salto para ele. Cuñados, se miras o material promocional sen ver a película, pensas que vai a ser a típica película española con chistes españoles de varios personaxes parvos que van por aí facendo parvo. Pero resultou ser unha película como unha especie de spin-off das comedias da TVG. É que mirade o cartel, o sea, un cartel dunha película tería que darnos ganas de vela e resaltar algo que pase ou que nos evoque o que estamos a punto de consumir. E estes señores nunha moto facendo non sei que, recórdame máis a Loca Academia de Policía que a unha comedia galega sobre unha casa de viños. Iso non é malo, que a xente consumiu e foi un éxito. E se é un éxito un produto en galego, pois xa hai que darlle palmadiñas de honra. Pero tampouco é cuestión de coller unha comedia familiar parva e dicir que ui, esta comedia familiar parva é unha comedia familiar parva que promove valores absurdos. No, pois que é cuestión de, pois é unha comedia de merda máis, e aos que lle gusten as comedias de merda, que vexan Cuñados, porque é unha comedia de merda bastante soportable. Maravilla. O día que falta o pulpo neste país hai unha guerra civil. Pai, esta é uma daquelas situações que poderia ter sido resolvida com uma simples desculpa. Eu nunca me desculpo, Lisa.